Natural Naranxo, queremos agradecer a vosa presencia neste luxuoso duelo, especialmente a participación que tivo o tío Xanete, que foi o que confeccionou o guión desta obra que vades ver agora. Gracias a todos. De morte pena, dun que dixo se cadra, importame un perinde. Espremidos filigreses, teño mando da parroquia. Como ben sabedes todos, vou vos decir as obrigacións. A verdad, como eu vos modo. Debedes de ter en conta que a vida pouco dura. Eu estou na terra para pasalo como cura. Tamén é preciso, a verdad, antes que nada, que me busquedes unha xeitosa criada. Tratarei na ben. Se traballa de boa gana e non importa que a noite rebrinque un chisco na cama. Procurade que sea calada, que non diga nin o certo, que o pecado vai millor se se di algo encuberto. Faredes todo o que eu ordene e pasareille ben a criba. E direi polas almas mortas e pagades ben a criba. Se non fichades os cartos, seguro vos deixo teso. E non me vir con limosna de 20 pesos. Ten en conta que digo, e que ademais son creo, e non me ides despachar a limosiña do céu. A máis destes cambios, hai outros que xa pensei. Na que cura viva xeito, máis ou menos como un rei. Se non teño boa vida, a culpa vosa será. E direi onde chegue que non tedes caridade. E se non me atendedes ben, a vida vai vos ser tonta. E direi... seguro que San Pedro non vos chega a mil porta. Os bautismos serán como en todos lados. A única diferencia é que serán algo máis caros. As primeiras comunións, nada de un... ou as fan todos xuntos ou non comulga ningún. O do casamento tamén lle teño o apartado, pois non iba a salir de balde ou dormir acompañado. A misa deberedes de ir, e se falta que sea pouca. E pobre da bella que vai ás casas de roupa. Se son mozas, non importa, que prefiren estar dereitas para verlle ben as pernas as que as teñan ben feitas. No tocante aos enterros, non vai a descansar sin tarde. Escuras pro funeral e un comorto na casa. E se algún quere máis, por dar saber na ocasión, cobrareille polos sobros unha boa comisión. Na bendición das casas non pedirei esmolas, se procurades preso que as mulleres estean solas. Onde as haxa feas e bellas, que me poidan estorbar, xa levarei o sacristán para que mas poida enredar. Na confesión, a verdad, vou ser taxante. Os homens irán pola reixa e as mulleres por diante. Bueno, as que sexan bellas e xa teñan pouco temple, seguirán pola reixa coa costume de sempre. E os homens, ved o que facedes, xa que a vosa salvación depende, se o cura que as mulleres ben a xeito se entenden. E non vos digo nada máis. Espero entendemento. Que o vosso deber é ter o curiña contento. Que estades pensando mal, eu xa case mo temo. Pero mirade, eu non son o cura, son vos o demo. Silencio na sala. Vais comenzar o xuicio do negociante Perico e máis do nada. Como xuez deste distrito e nos exercicios dos meus empregos, vou ver de xugar un caso que aquí me expoñen os cegos. Para iso tiño aquí a miña dereita o acusador e a esquerda a defensa. Veremos como se enxeita. Non poñan moito reparo se a cousa sae trocada. Tamén pasa na política e nunca acontece nada. Se non saio ben polas cousas por sequentes, terei en conta con democracia o parecer dos presentes.
Os presuntos acusados que teño aquí no escrito son o nada e o negociante Perico. De demandante para clavar o estribillo está a prove Maruxa, que por mor das rebaixas Seica perdeu un fillo. Silencio na sala! Silencio na sala! Agora a palabra aquí o acusador, que a verdad para estes mesteres non volo hai mellor. Con permiso das súas señorías e a licencia dos presentes, expoño os cargos dos acusados, a ver se os deito. Como ben dixeron os cegos na súa disertación, vese claro que os acusados obraron con mala intención. É de xeito ben que as rebaixas xa logo parecen bravas, pois non é xusto que as mulleres lle anden baixando as bragas. E a cousa non acabará aquí, e de seguir estamos de vos. Como poderán andar os homes baixándolle os pantalóns? Veñen poñer aquí negocios de moito rumbo, deixando os pequenos casi por portas do mundo. Pois xa non é o primeiro, e non por ruína quizais, que ten que cerrar por diante e despachar por detrás. A outros o pouco que gañan non lle vai chegar para reformas, mentras os cotizados seguen os tempos das vacas gordas. Almacenan mercancías e venden case de todo, deixando os pequenos afundiriños de todo. Logo veñen con inventos de complicados carriños, que o servicio que fan é que perigren os meniños. Ser as agresións, pero eso ten que ser. Quen é o que non se cabrea con ese proceder? Nos carros non hai control. Cada un leva os que queira. O conto é que entren cartos para eles na faltriqueira. Así de, meus señores, máis ou menos como eu digo. E pídolle ao señor Suiz que presente o meu testigo. Que veña o testigo. Vostede como se chama? Ai, eu non me chamo, a min chamoume vostede. Quero decir que cal é o seu nome? Ai, Antón de Andrea. Andrea será o apelido, non? Non, é a miña sogra. Xuro decir a verdad, toda a verdad e nada máis que a verdad. Se hai que xurar tanto vaime costar traballo. Non chegaría que de vez en cando te iba algún carallo. Pois non hai que poida con el. Vela aí o ten, señor letrado. Enténdase con el antes que o bote o estrado. Mire, señor Antón, estou enterado que vostede algunha vez merca nun supermercado. Pois é, a verdad, para explicar ben o trato que máis vai é a muller, porque di que é máis barato. Como nos negocios eses precisas saber a paciencia, por eso deixo a muller, que para eso ten máis ciencia. Que se aforran os cartos, pensan a xente agora, pero os cartos son de aquí, e camiñanos para fora. E as rebaixas tamén é según se mire. Por que non rebaixan as cousas que a xente máis pide? Teñen o negocio ben estudiado, e non debe ser pequeno, pois fiar non fían, nin que veña adiante o demo. O das rebaixas tamén se ve que para vender é excusa, obrigando a mercar a xente se cadra o que nunca usa. No que vai, e co facer destas xentes, algúns que teñen negocio acabarán de clientes. E non digamos nada da ruína que sería para as aldeiñas, que se poñen a criar eles os porcos e as galiñas. Coido que xa está ben dar as opinións todas xuntas. Onde se veu que un testigo non responda as preguntas. Perdoe a súa señoría por saltar un chispo a lei, pero se non hai máis preguntas, eu co testigo acabei. Ten a